O conselleiro de Sanidade visitou hoxe a nova área de neonatoloxía do Hospital Provincial de Pontevedra. A renovación consistiu na ampliación do espazo de traballo e a adquisición de novo equipamento. Novas instalacións con 14 postos, amplias, non, luminosas, con máis bioseguridade tamén para a atención dos nenos e tamén para as familias que son normalmente pois están as 24 horas os pais con estes nenos e creo que pois era moi necesario e así no demandaron desde esta área sanitaria de o xefe de servicio o xerente. A nova unidade de neonatos conta con cabeceiros suspendidos para eliminar as conexións á parede que limitaban os movementos arredor do paciente. Esta medida implica tamén a creación dunha nova rede de gases medicinais e un novo equipamento de monitorización de ventilación non invasiva. Dotada de sillóns recostables para que nais e pais poidan realizar o contacto pel con pel, esta nova área do Hospital Provincial dispón dun despacho de información e conta cun protocolo de acompañamento para que os proxenitores poidan estar co seu meniño cando así o desexen, cunha limitación de 2 persoas por bebé. Con esta dotación preténdese proporcionar unha mellor cobertura asistencial á gran prematuridade. O conselleiro lembrou que na área sanitaria Pontevedra ou Salnés un 7% dos bebés nace de forma prematura. Necesaria por o número de partos que temos xa en Pontevedra, no hospital provincial, no complexo hospitalario, en torno a 1.500, e todo tamén por o porcentaxe de nenos prematuros, que, como en todo o estado, está entre un 4 e un 7%. Tamén se habilitou unha sala de extracción de leite, que complementa o punto de recollida do Banco de Vigo. As instalacións darán servizo á unidade ata que se conclúa o Gran Montecelo. Tuvimos a idea clara de que había que facelo, porque, como saben, está ben no proxecto de Gran Montecelo, se vai integrar esta unidade pues, no servicio xa do novo edificio, pero entendemos que o tempo desde aquí hasta que entre en funcionamento pues, son moitos nenos, son 1.500 anuais, que entendimos que debíamos canto antes resolver esta situación.